¡Oh! ¡Conta, conta! Fuimos varias amigas, nos iban a llevar a un local por la noche. Pasaron por diante del local, no querían parar. No ano 2002, Débora Fernández Cervera era unha rapaza de 22 anos, alegre, participante e con ganas de divertirse. O seu carácter pode comprobarse neste programa da Televisión de Galicia, Bravo polos amigos, o que acudiu a concursar. Nese momento, nada facía presaxial o que pasaría tan só uns días despois da emisión do programa. Na tarde do 30 de abril de 2002, nun día agradable de primavera, Débora sai da súa casa, no barrio de Alcabre, en Vigo, para facer un pouco de footing. Como moitos vigueses, fai exercicio gozando da contorna da praia de Samil, preto da súa casa. Pasan as horas. A noite bótase enriba e na súa casa empezanse a preocupar ante a ausencia de noticias da rapaza, que está tardando moito máis do habitual. Horas despois, a familia pon a súa desaparición en coñecemento da policía e empezan a movilizarse. As fotografías coa súa cara invaden o seu barrio, a cidade de Vigo e todos os concellos limítrofes. Medra a alarma pola desaparición da rapaza e empeza un rastrexo incesante por toda a zona da praia de Samil e os seus arredores. Os días pasan e non hai novas. Nese momento, a súa familia non desbota ningunha hipótese, mesmo a do secuestro. Neses longos días de inquedanza, seu pai fai un chamamento no suposto de que Débora puidese estar retida contra a súa propia vontade. En ese caso, yo le pediría a las personas que la tienen con ella y que de alguna manera están respetando su deseo de permanecer en el anonimato o en el incógnito, que le pediría exactamente lo mismo que le pido a Débora, que contacten con nosotros o bien con la policía y que nos hagan saber esporádicamente que está bien y que seguirán en contacto con nosotros. Y que piensen solamente lo que hubieran sufrido sus padres si les hubiera ocurrido a ellos lo que le está ocurriendo a Débora. Segue a busca e as posibles indagacións, pero as esperanzas de atopar con vida a Débora rematan uns días despois. O 30 de maio de 2002, 10 días despois da súa desaparición, Adelaida, unha veciña de Portecelo, no concello do Rosal, camiña pola estrada de Baiona á Guarda e ven unha cuneta, algo que lle parece unha man. O pasar así como uns 100 metros, por dei tres pasos atrás, e entón mirei, e dixen eu, debe ser unha muñeca que mirara lá na Palma de Mallorca un señor dentro dun coche con a muñeca. Cando iba por ali para baixo, pois puxen este arma, digo, ese é unha persona. Quedei tres pasos atrás e mirei que era, tiña o pelinho botado así para diante. Adelaida asústase e vai pedir axuda á casa de Félix, que vive ali ao lado. En baixo, ela estaba desnuda, estaba vestida, ou vestida como en galego, pero eu non vi nada, ninguna prenda de roupa, ni nada, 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 nada. Félix achégase con ela. En a cuneta descobren un corpo dunha moza, espido e cuberto por uns ramallos. A beira do corpo apareceu un preservativo usado e un pano, pero a persoa que trasladou o corpo depositou unha ali para dar unha pista falsa. As probas de ADN non se corresponderon con ningún dos sospeitosos interrogados pola policía. O cadáver
cadáver é trasladado ao Instituto de Medicina Legal onde lle fan autopsia, que determina que a rapaza perdeu a vida pouco despois da desaparición e que o corpo non mostraba signos de violencia. Tamén que o seu corpo foi guardado durante algúns días nun sitio fresco ou nalgúnha cámara frigorífica. Uns días despois, Débora Fernández Cervera, a moza viguesa de 22 anos, recibe sepultura no cemiterio vigués de Periró. O enterro é multitudinario e a súa familia despídea para sempre, esgotados por unha longa e infrutuosa espera. 12 anos despois destas imaxes cargadas de dor, segue sen aparecer un culpable do asasinato, aínda que as investigacións continuaron en toda a súa contorna. Quen asesinou a esta rapaza alegre e chea de vida? Por que estaba espida cando apareceu? Cando e como? Que pasou unos 10 días ata que apareceu o cadáver? Por que? Moitas preguntas sen resposta e moitos misterios arredor dun caso do que se cumpren 12 anos.